penso que se me escoita igual sen micro porque grito bastante, pero somos bastante de levantar. Moi boa tarde a todas, a todos, veciñas e veciños de Dodro, autoridades, familia de Eusebio Lorenzo Valirón. Un ano máis, o xurado, que está por aquí, parte do xurado tamén, gañadora. Un ano máis vimos aquí celebrar a poesía, celebrar a lembranza, a memoria de Eusebio Lorenzo Valirón. A verdade é que é unha alegría ver que está outra vez esta especie de adro cheo de xente, non? Cheo de xente. Un centro educativo así a golpe de sábado, pois é moi bonito ver esta xuntanza. E máis un premio como este que ten pois, tantas componentes emocionais, non? Vencelladas a él. Vimos comezar, como sempre, cunha actuación musical, porque a música sempre nos coloca nese outro lado, non? Nese outro lado de ver as cousas pequenas, de observar, de centrar a nosa atención na vida. Entón, comezamos por aí, Minguante é que nos vai acompañar nesta xornada. Temos na mesa ao alcalde, temos na mesa ao concelleiro de Cultura e despois continuaremos con esta entrega. Moitas grazas. Aí ven un maio de flores cuberto, puxéronse a porta cantando meus nenos. Os puchos furados pra min estendendo, pedironme trocar dos meus castiñeiros. Pasa e rapaciños calados se quedou, que o que pulo de hoxe quedarvos non teño. Eu son groso proedo como galego, pra min non hai maior, pra min sempre inverno. Cando eu me atopare de doros liberto, que o pan non mo quiten trabucos e presto, e como os do abade florizan meus seidos, chegado a brancocer o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros, cantademe un maio sen bruxas nin demos, un maio sen cegas, usuras nin preto. Veciñas,
Bueno, que tal? Somos Minguante, empezamos moi serios, Óscar. Somos os Andy Lucas da música galega. Sí, porque Nos separamos, Óscar é de Negreira, cando paseo por Negreira, a min dime adeus, Óscar. É que se nos pode confundir tranquilamente. Nada, imos facervos un cachiño moi pequeniño dun espectáculo que temos que se chama Minguante canta poesía galega. E xuntamos, pois, cousas coñecidas como este aí de Maio, con cousiñas que musicamos nós para distintos proxectos. Por exemplo, imos tocarvos unha canción que está baseada nun poema de Xavier Frías. Xavier e máis eu fixemos un disco libro a medias hai uns anos. Ele estaba empeñado en que eu musicase este poema. Eu lín o poema e dixen, Xavier, é un poema moi bonito, pero non o vou musicar. El non sabía moi ben por qué, e dixe, que só ten 4 versos, Xavier. Bueno, entón, ao final demos unha volta e acabamos facendo isto, que podedes cantar connosco, que esa é a idea un poquinho tamén, ¿no? Que cante connosco. Exacto, si xa se va animando un pouco. Chámase Cóntamo, e enseguida e despillar o rezo. Saben os teus ombros húmidos cando acabas de acordar e na boca aínda te sempre amar do meu nome. E a que saben os teus ombros húmidos cando acabas de acordar e na boca aínda te sempre amar do meu nome. Ispete contamo, contamo, ispete contamo, ispete contamo, contamo, ispete contamo. Ispete contamo, contamo, ispete contamo, ispete contamo, contamo, ispete contamo, ispete contamo, contamo, ispete contamo, ispete contamo, contamo, contamo. Moitísimas grazas, Minguante. A verdade que é moi acaído, xa que a poesía ten que ver con espir e vestir, a linguaxe todo o tempo. Así que, moitas grazas, un placer escoitarnos. Seguro que se reparastes no hórreo, piorno, cabazo, cabaciño, cabaceiro e todos esos múltiples nomes que ten esa figura que temos hoxe aquí. É a figura conmemorativa desta edición deste premio. Vou ler o que os propios artesáns de Pereira dixeron sobre esta. O galardón deste premio de poesía está inspirado nos hórreos da Lavandeira, situados na parroquia de Imo, un espazo de encontro e lecer para a veciñanza, onde durante séculos se desenvolveron numerosas actividades de vida cotiá vinculadas á economía agraria e ás tradicións da aldea. Este conxunto, considerado un dos máis significativos de Galicia, é unha xoia etnográfica que continúa a ser un símbolo vivo do patrimonio e da identidade do concello de Douro. O premio está deseñado polo equipo Silvereira e elaborado no noso obradoiro artesán, situado no concello de Ames, baixo o selo de garantía Artesanía de Galicia. Para a súa creación, empregamos madeiras autóctonas procedentes de productores de proximidade. Ben, pois, a verdade que é tan significativo, non? Todo o que
a cargo do alcalde do Concello de Dondro, Xavier Castro, e do Concelleiro de Cultura, Ramón Abundú. Agora, o momento que vemos, sempre digo que o que máis me gusta é moi especial, a verdade, porque é o momento do mini-premio. O mini-premio Eusebio Lorenzo Baleirón. Creo que xa o propio nome é fermosísimo, o mini-premio. É verdade, non é un premio tan mini, é un premio ben grande, ben importante. Este ano, pois, temos dúas gañadoras, que son Sara Cascallar, Novoa, na categoría de educación primaria, e Xulia Otero Blanco, na categoría da ESO. Vai ler a acta vai da lectura acta deste fallo, deste xurado, o alcalde, perdón, o concelleiro de Cultura, sí, perdón, disculpad. Ahora sí. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Acta do mini-premio de Eusebio Lorenzo Baleirón de 2025, concurso literario das viaxes e dos soños. Reunidos na Casa do Concello ás 11:45 horas do 11 de decembro de 2025, o xurado do mini-premio Eusebio Lorenzo Baleirón, concurso literario das viaxes e dos soños, integrado polos seguintes membros: presidente Francisco Xavier Castro Touriz, alcalde de Dodro, con voz e voto; secretario Ramón Abuín Gómez, concelleiro de Cultura e Patrimonio, con voz e voto; vogal primeiro Ana Rial da Fonte, encargada da Biblioteca do Concello de Dodro, con voz e voto; vogal segundo Natividad Lorenzo Campos, técnica de xestión cultural do Concello de Dodro, con voz e voto. Logo de valorar as obras presentadas ao concurso, atendendo ás bases de participación do mini-premio Eusebio Lorenzo Baleirón 2025, acordan por unanimidade conceder o premio da categoría de educación primaria a Sara Cascallar Novoa polo relato Máis aladas estrelas. O xurado salienta a forza do mundo onírico e do compromiso que nutre a narración, en especial esa mensaxe inspiradora que convida a acción para o cambio e benestar social. Segundo, categoría de ESO, a Xulia Otero Blanco pola obra Efémera. O xurado destaca do traballo o ritmo e a intensidade discursiva que debuxan un tempo frágil e un futuro incerto, o valor desa emoción e a forza visual da mensaxe. O xurado agradece a participación no marco deste certame e anima a infancia e a mocidade de Dodro a seguir crecendo e expresándose na nosa lingua. Un fortísimo aplauso a Sara Cascallar Novoa. Pero hoxe non foi deses días divertidos, ou polo menos ata o de agora. Estábamos aburridas e non tiñamos sueño ninguno.
aprendemos a sus toallas na area. Deitámonos e vimos un cielo cheo de estrelas. Ía nevinas. Parecía que quería xogar con nós. Pero máis alá das estrelas, vimos un mundo moi diferente ao noso. No mar non había ruido de bombas, era como ese deseo. Non había nenos pedindo alimentos. Non había peleas e insultos nos patios dos colegios. Non había nenos que se daban orgullos de pais ou nais por culpa da violencia. Un mundo ideal. Desperta, a auga está a mollar os pés. Por certo, non era que non tiña sol? Díxome Alba, e comezamos a tirar túa. Todo foi un sonho, que ata de agora non se fixo realidade, pero seguirei soñando e intentando que o meu mundo se asemelle a ese outro do máis alá das estrelas. Cando Nati queira asistiremos. Atópome nun estrés constante. Que pasará mañá? Que pasará esta noite? Que o tempo non encara nos teus ollos, dígome, pensando, que será de min o día da miña morte? Son só unha rapaza, que lle ten medo ao futuro, con moitos soños que ás veces vexo escuros. Disfrazome de mar e sinto oír os serámpolos adentros, recordando o que xa vivín e o que ainda levo dentro. Moitos anos por diante, mais non te xa o pensamento de algún día perderme algo e que acabe no cemento. Quero eu. Sí. Videopoema de Xulia Otero Blanco, gañadora na categoría de ESO. Quen recolle, quen vai vir aquí agora? Porque... A mamá de Xulia. Claro, porque non a coñezo. Vale, pois a mamá de Xulia. Un aplauso, por favor, para a mamá de Xulia, que ademais, igual, tivo que ver nese vídeo. Moitas grazas. Moitísimas grazas á mamá de Xulia, que seguro que ten moito que ver con ese vídeo tamén. E a Sara Cascallás, que dixo unhas palabras no medio do seu relato que son moi interesantes, que estaba tola, pero era moi lista, estaba tola e era moi lista. Moitísimos parabéns, e seguide así, seguide participando, e seguide próximas á poesía, que dá moitas alegrías. Moi ben, pois volvemos entón á parte musical con Minguante, cando queirades, acompañádenos aquí neste palco. Bueno, vamos facer a canción máis bonita da música galega. A canción de amor máis bonita da música galega, non que de Minguante. É unha canción que se non a coñecedes, pois eu estou seguro que a coñecedes. É un poema de Bernardino Graña, musicado por Suso Bahamonde, que se chama Volvín a terra, pero perdín o amor. Coñecédelo? Non o coñecedes? Sí. Bueno, vamos a cantalo, entón. E ides cantalo vos con nós. Imos facer un ensaio. Se alguén non a coñece, o refrán o único que di é como i vivir mañá sen a luz túa, non? Canto, por exemplo, unha estrofa, señor. Foi soidade desconforme adentro e a semente a caer en terra dura. E ahora diría, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Collémolo? Non o collemos? Sí? Veña, axudádenos entón.
case morto, vivín sen coñecer a luna chaira seca e por absurda rúa onde ninguén me soubo dar mornura, onde ninguén me soubo dar mornura. Foi soidade desconforme adentro e a semente a caer enterradora. A ver como cantades, como era? Como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Erguime 20 por regresar a terra, como se aquilo fose todo un soño. Pesado de ti, xa fora sempre miña, pesado de ti, xa fora sempre miña. Foi outra vez materno en aluminio, o bico de unha igual, e foi de novo corazón adentro, comprender a existencia e a dozura. Veña, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa. Proxe mesmo racho o día en medo, entrou na fiestra un sol extraño inmenso, e deixaches meu leito en mantas frías, e deixaches leito en mantas frías. Está a volver agora corazón adentro, soidade e podre mí, a converterse cada cousa en tumba, cada minuto en 60 agullas. Como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa. Veña, vai, forte. Como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa, como é vivir mañá sen a luz túa. Moitas grazas, Minguante, por traernos esta fermosa canción. Estamos na 38 edición deste premio Eusebio Lorenzo Baleirón. Claro, como todo, pois ten un proceso. Sempre despois nos reunímonos aquí e despois, meses despois, aparece ese libro, non, fermosamente editado por Chanda Pólvora. Aproveito para saudar ao editor Antón Lopo, que tamén se encontra con nós. Pero todo ese proceso moitas veces non o coñecemos, non? Entón, pois un ano máis, a produtora Xurdir fixo un vídeo contando, para que vexamos un pouquiño como detrás das cortinas o premio de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón, esa deliberación do xurado, todo o momento, non, en que se decide, en que se chama a gañadora, neste caso, que é un momento que é irrepetible, tanto para as persoas que chaman como para a persoa que recibe esa chamada, non? Eu creo que é un momento que ninguén espera, ninguén está a espera, ainda que saiba que se presentou un premio. Entón, pois, que, como sempre, pois, a produtora Pois non pasa. Agora vai. Vale. Recolle estas imaxes, estes momentos. Cando queiras, Nati. Isto que ocupou é o máis quedón. É un libro así, bastante quedón, non? E moi distinto dos outros. E si en ese coincidimos as tres, é verdade.
contarche entón cal é a obra escollida e o pseudónimo. O título da obra é Upupú. Upupú, sí. Sí, o lema é A ditadura da bubela. Vamos a ver quen resulta ganador. Vale, ou ganador. Vale, o gañador. Sí. Veña, moitas grazas, ata logo. A persona foi Inés Mosquera Calvo, que vive en Santiago de Compostela. Hola, bo día. Inés Mosquera Calvo. Sí, son eu. Mira, son o Conselleiro de Cultura de Dodro, secretario do xurado do Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón 2025. Sí. Bueno, é para comunicarche que resultaste a gañadora do... No. Ai, que alegría, ai, moitas grazas, non sei quen... Ai, grazas, perdón, quedei parva. Bueno... Non sei quen está no xurado, pero moitísimas grazas a todos, de verdade. Ai, estou que non o conto. Tiñas incerteza das tardes de verán e afluencia absoluta do vello río ao paso pola ponte. Deu aquel pan aos cisnes que alzaron o seu corpo como unha catedral de auga sumerxida nun lenzo. Gustáballe reparar nas sombras dos obxectos queridos, dar na contemplación da luz asomándose ás cousas. Coñecerála polo seu rostro, traerá os ollos como ríos vellos de esquezo, traerá a pel dourada por a lúa que vimos e terá nas maixelas a dozura do viño, ou acorde que envolve dunha longa viaxe. Nos labres signos roxos como abrentes de lume, e na frente un camiño con soños milenarios. Pois nada, un bonito recordo, Inés? Ben, agora que acabamos de escoitar aí as voces de Anxo Angueira e de Paulino Vázquez que fan que se nos arrepíe un pouco a pel, pois imos continuar co mesmo, cun recital. Neste caso, acompáñannos dous membros do xurado, Noelia Gómez. Subes? E Miguel Cavadas, e tamén participará Alba Mourillos, e comezamos por Noelia. Boa tarde, escoitades ben, así? Antes de nada, parabéns por este premio, por esta edición e polo vídeo, porque eu non sei, pero xa vexo aí a varias persoas que se emocionaron. A verdade é que logo de ser xurado do premio e ver todo o proceso dende que hai este fallo ata a comunicación e ata escoitar a voz en primer momento da gañadora Inés, neste caso, é moi emocionante, non? Así que parabéns á produtora por este agasallo. Estou moi contenta de estar hoxe aquí, a verdade, no marco do Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón, onde homenaxeamos ao poeta, pero tamén vamos a facer entrega a Inés Mosquera Calvo pola súa maravillosa obra, e eu simplemente de recitar quería dicir unhas pequenas palabras, non? Porque eu medrei entre Dodro e Rianxo, e dende hai uns anos a miña casa familiar está aquí, en Dodro, pero é certo que nunca recitei aquí. E sorprendíme a min mesma, pero penso que é unha sorpresa positiva, non? Porque todo o inicio é fermoso. E para min esta tarde aquí, ademais rodeada de tantas persoas, pois é unha tarde fermosa.
Vou ler un texto de Eusebio Lorenzo Baleirón que está recollido na obra Poética Gramática do Silencio, e é un texto onde encontramos a morte, non? Que hoxe tamén estamos aquí para falar da morte, pero tamén vemos paxaros, como o pupú, que é o que vamos a celebrar esta edición do premio. Aviso de morte. De quen a tarde que xa non fala? De quen os camiños? Por que lentas e cansas achegarás as maos o corpo estático que amastes? Pois que son de máis alá da terra e sabes onde quedan os mortos e o pranto dos álamos. O meu corazón non latexa. Descubre fuxidio un vértigo de ecos azulados e a modiño péchanse más pálpebras, fervenzas de solpor chamando espacio. Por que estreitas un corpo fragmentado evocador de sombras? Non ves como tristes van quedando os días a percura do vento para amalo con palabras? Xa son como paxaro que sen nome miramos marchar, como as cousas que de antigas amamos sen sabelo, o que antes de partir bicara unha muller descoñecida e ofreceralle unha flor e unha ollada de alguén bella memoria, e cando o tempo estreite de noite os seus pasos, volverá o meu camiño de viaxeiro perdido, de viaxeiro lembrando unha canción na tarde, nesta tarde, Eusebio. E agora vou recitar un poema breve, un poema propio, que forma parte do meu poemario O Xiro, editado por Xerais no ano 2018, e é un libro que xorde tras o falecemento dunhas persoas que eu máis amei na miña vida, que foi miña aboa, que era daqui, de Dodro, e ela ensinoume a amar este lugar, non? Vemos aí os pequenos obsequios, non? Que se regalan cada ano e que son mostras desas pequenas cousiñas, non? E praceres que temos aquí en Dodro. Ela ensinoume a amar as árbores, as brañas, os animais, e a primeira vez recitando aquí penso que debía facelo con ela. Como falamos da morte, vou recitar a despedida. A casa non ten portas. O eco. Na gorxa os cristais da mañá que te vin defunta no cuarto branco. O bico máis frío. Quixen pintar de azul todas as paredes de novo, aprender a nadar. Quixen pintar de azul todas as paredes de novo a aprender a nadar. A marea sempre retorna, edifica o mutilado, cura ata o xerme da ferida. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Noelia Gómez. A verdade é que, ademais deste fermoso recital, é impagable o labor que fai o xurado. O xurado é unha dos factores absolutamente imprescindibles dun premio, non? E nunca poderemos agradecer todo ese traballo de lectura, de atención, de valoración, de implicación que facedes. Así que un aplauso para o seguinte membro do xurado, Miguel Cavadas, que foi o gañador da pasada edición. Boa tarde. Bueno, un gusto estar aquí outra vez. Vou ser breve porque eu estou esperando o speech de Inés. Eu vin a eso e ao viño tamén. E estou flipando porque eu tamén vou ler un de Eusebio e un propio. E vou ler primeiro o propio porque de verdad que non falamos, Noelia, pero vou ler un pola miña abuela que morreu este ano. E non falamos de verdad. Pero bueno, si os de Menguante poden ser Andy e Lucas, tía máis eu podemos ser Sonia e Selena, creo. E xa nos vemos nos tribunales despois.
Miña avoa pregunta por que marcho. Por que sigo o ronsel do seu marido, dos seus pais, dos seus fillos, do seu povo. Eu, que segundo ela estou preparado para o mundo. Por que se miña avoa, que coñeceu o frío, que coñeceu a fame, que coñeceu o amor dun home ausente. Por que se ela me di que estou preparado para o mundo, por que non podo crela? E, bueno, agora vou ler un Deusebio que ten moito que ver co que eu falo sempre da... Estoume aquí... Estame crecendo a chepa... Bueno, da igual. Que si non esperaba, mira que... Bueno, entón vou non ler porque fala do que falo sempre, que é da importancia da palabra e que é un dos motivos polos que estamos aquí hoxe e polos que se sigue facendo este premio e polos que o mundo non se vai acabar, esperemos. Chámase De ollos fechados. Os nenos da cidade procuran, cando soñan, o rostro das imaxes dormidas entre a pedra. Mais é grande a tristeza, e múltiplas as formas dos desexos que invocan. É por iso que choran cando calan as fontes e deitan sobre eles outros corpos presencias. Auga clara na hora da mañá descoberta. Tristeza entre a follaxe dun turbio futuro. Os nenos na cidade sospeitan da beleza dun poente cincento no mar das carruaxes. Coñecen cando chegan os anxos da loucura. É por eles que agardan. Os nenos, cando a tarde demora o seu final, escriben cousas tristes sobre as húmidas páxinas e deixan tras de sí unha ausencia de nubes en que tamén eu soño da luz para a palabra. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Miguel. Escoitei antes de dicir a Inés que estaba contentísima de que nos acompañase hoxe Alba Mourillós, así que vamos recibila coa mesma alegría que ten Inés. Un aplauso, Alba. A ver se te está ben a altura. Creo que... Mira, a ver. Parece que pode ser. Sí? Sí? Con rede de electricidade, a enfermidade queimou un patrón e unha patroa, tal vez unha patria tamén. Cando a xente escoita o termo, miradas de compaixón, e máis paxariños na cabeza, a chirrar historias de medo. E eu terei unha enfermidade de incómodo nome. Pero fun aprendendo a falar cos paxaros para que me conten as rexoubas das polas, para que me digan a predición meteorolóxica, para que me describan os solpores todos. Lonxe de ser miña ruliña, son bubela. Nin sequera me consideran capital social, son capital económico do máis baixo estrato. Moitísimas grazas, Alba, por darnos estes pequenos versos que pertencen xa a Upupú, ese libro que verá a luz en breve. Moitísimas grazas porque a verdade é un momento que sempre nos gusta, non? Saber de que vai, como é esa voz. Agora volvemos a recibir a minguante, Andy Lucas para os para os amigos, Sonia e Selena. Temos de todo aquí. En este
espectáculo que se chama Minguante canta poesía galega. Tamén queríamos recuperar cancións cujos textos eran escritos por escritores, non? Queríamos facer unha canción que seguro que coñecedes, unha canción de Andrés do Barro que se chama Teño Saudade, e a letra de Xoirato. Ritmo das ondas na praia, brillo de prata no mar, rayo de sol nos teus ollos, eu olhei o teu olhar, unha gaivota danzaba, facendo circos no ar, dos teus pasiños na area, namoro meu teu andar. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. O fume dun barco vello, eu quería pintar. Os teus cabelos voaban, fixeronme enamorar. A brisa quente da area, todo facía tramar. No xeito da tua escultura, que me dera non pensar. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Hoxe eu te lembro, meu ben, porque teño saudade de ti. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Moitísimas grazas. Imos escoitar agora a lectura da acta redactada polo xurado desta 38 edición do Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón. Vai dar lectura á acta o concelleiro de Cultura Ramón Abuín Gómez. Ata do 38º Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón 2025. No día de hoxe, venres 21 de novembro de 2025, ás 10:45 horas, reuniuse mediante sesión telemática de Google Meet o xurado do 38 Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón 2025, composto por Presidente Francisco Xavier Castro Tourís, alcalde do Concello de Dodro, con voz e sen voto. Secretario Ramón Abuín Gómez, conselleiro de Cultura e Patrimonio do Concello de Dodro, con voz e sen voto. E vogal 1, Miguel Cabanas do Campo, vogal 2, María Lado Lariño, e vogal 3, Noelia Gómez Calvo. Logo de ler e valorar a calidade artística e técnica, a creatividade e originalidade e o interese literario xeral da obra e a súa contribución ao patrimonio cultural lingüístico galego, este xurado acorda por maioría e tras unha longa deliberación e un intenso debate con intercambios de posicións, a concesión do 38 Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón 2025 a obra presentada baixo o lema A ditadura da bubela e título UPUPU. A Berta Aplica resultouse da autoría de Inés Mosquera Calvo. O xurado destaca da obra. O xurado do 38 Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón 2025, composto por Miguel Cabadas do Campo, María Lado Lariño
e Noelia Gómez Calvo escolleu por maioría a obra titulada O Pupú, presentada baixo o lema A ditadura da bubela. Entre o poema e o corpo dun paxaro construíuse este libro. Unha poética coincidida dende a linguaxe do animal, coa súa mesma axilidade e instinto. Hai salvaxismo neste canto. O Pupú soa ao longo dos poemas como unha oración e álzase por riba de todo, da dor, da enfermidade, da vergonza. Dividido en 5 partes: Lingua de Xirín, As de Pardal, A vergonza da ama, de Amá, Bubela e a ditadura da bubela. O poemario contén diversas citas de poetas, case todas mulleres, que acompañan no niño que a muller paxaro artella un voo preciso, versos fragmentados que entran directos nos ollos da lectora como un disparo. Lonxe de ser miña roliña, son bubela, escribe. Terei unha enfermidade de incómodo nome, pero fun aprendendo a falar cos paxaros. A través da figura do paxaro hai un afán de liberdade, ter o dereito a ser mala muller, mala filla, mala amante. Dos meus poemas, canto que son mala ditadora, mala bubela, mala muller, mala filla e mala amante tamén. Dase por concluída a sesión en liña, sendo as 11:30 horas do día da data arriba indicado, de todo cal, como secretario da UFE levanto a presente ata, que é asignada digitalmente co visto e praxe do presidente. Perdonad, pero que a letra é pequena e eu teño problemas xa de visión. Ben, pois entrega o premio a Inés Mosquera Calvo o alcalde de Dodro, Xavier Castro Touriz. Boa tarde a todos. Logo dese vídeo no que me retratan xa non sei nin por onde comezar. Así que vou tratar de cingirme a un esquemiña que trouxen, non vai a ser que me vaya polas polas. Ben, estou moi feliz, estou moi agradecida de estar aquí hoxe e de chegar a formar parte dese grupo de autores, dese grupo de autoras que participan desta lembranza colectiva da figura de Eusebio Lorenzo Baleirón, que dende os 62 ou 86 e ata día de hoxe, pois dun ou doutro xeito segue a latexar en nós. En primeiro lugar, gustaríame destacar o labor de todas as persoas que fan posible este certame, que invisten o seu tempo, o seu agarimo, as súas forzas, para lograr que ano tras ano se manteña vivo, que son xa case 2 décadas. Imos polo 38. Supoño que tamén parte de que este certame se manteña vivo como un certame de compromiso pode ter un pouco a culpa, por así dicilo, entre aspas, o homenaxeado, Eusebio, de quen falamos hoxe. En relación con isto, gustaríame compartir unha pequena anécdota que, ben, xa dixeron que o meu poemario está centrado sobre todo na figura dunha voz de bubela. Ben, con isto recibín unha felicitación coa que non contaba e que me achegou un pouco máis a faceta máis humana de Eusebio, a min que solamente coñecía a literaria. Entón, parecíamos eu traela hoxe. Veu da man dun profesor meu, dun antigo profesor da universidade, de quen aprendín moito de poesía, por certo, e quen llegar de fondo cariño, que casualmente foi compañeiro de piso de Eusebio. E vou citar textualmente as súas palabras. É curioso que a primeira vez que souben de bubelas fose a través del, de Eusebio, na USC. Non podes imaginar o vivo que era e a chispa que tiña. Ben, pois, coido que estamos aquí hoxe mantendo un pouco desa chispa. Gostaríame dicir que eu estudei na escola e no instituto públicos de
non me ubico, non sei cara onde estamos, no Dalí. Estudei na escola no Instituto Públicos de Padrón, aquí a Beiriña, e coido que tanto mestres como profesores fixeron un moi bo traballo amosándonos todo o potencial que temos aquí nesta comarca. Temos a Rosalía por bandeira, efectivamente, indiscutiblemente, mas non só. Podemos falar tamén de Paula Antía Rei, de Noelia Gómez, de Manuel Barros, de Anxo Angueira, dos edades que levan o apelido Lorenzo. E a min, humildemente, faime moitísima ilusión estar aquí agora, que isto vai a resultar nalgo pequechiño, tangible, como é un libro, mas que en parte me vai vencellar mínimamente o nome de Eusebio e a todo este fermoso seo. Gustaríame darlles os parabéns tamén ao resto de persoas que concorreron neste certame, éramos uns cantos, sobre 40, creo. Pois coido que lanzar calquera obra ao aire, e máis sabendo que vai ser xulgada, lanzala para que sexa xulgada, require de coraxe. Evidentemente, teño que agradecer a Silvia, coordinadora, especialmente o xurado, grazas Noelia, grazas Miguel, grazas María, porque é un labor ás veces un pouco invisible. Hoxe vímolo moi ben, a pesar de que eu morrín co vergonza, pero hoxe quedou un pouco máis relatado todo ese traballo sisudo, meticuloso, de algo que semella tan sinxelo como escoller. Nunca é sinxelo, sempre hai 1000 voltas que darle. Así que moitas grazas por escoller este pequeno canto de Bubela. Grazas a todos os que estades aquí presentes, arroupando este acto. Vexo caras novas, encantada. Vexo caras vellas, coñecidas. Vexo caras coñecidas, grazas a todos os que fixestes kilometraxe para estar aquí. Especialmente gracias, Fabio. Ti leches 50, 51 ou 52 versións deste texto. E xa para rematar, que xa vedes que non calo, pois o igual que Noelia, o igual que Miguel, xa estou falando nun plano máis íntimo, falaban de aboas, non? Que son Sonia e Selena, agora engádese a terceira melliza, non? Das 3 mellizas. A min gustaríame dedicarlle este premio ao meu avó, que chego un pouquiño tarde, pero que espero que alá onde estea mantendo tamén a súa chispa acesa, cando Eusebio. Moitas grazas. Confirmo que non está oco, Reiteramos os parabéns a Inés. Moitas grazas por estas palabras fermosas. Intervirá agora o alcalde de Dodro, Xavier Castro. Hola, boas tardes. Agora espero que o político non estropee a tarde que levamos tan bonita. Agradecer primeiro ao Grupo Minguante que se prestasen a este invento, non? Eles viñan para unha actuación do Circuito Cultural da Diputación e como os recursos do Concello de Dodro son limitados e o apego que lle temos a este premio e estes actos que supoñen o premio que empeza como ben bichedes no vídeo, empeza na elección da obra premiada e remata no mes de maio. Para nós é unha auténtica aventura porque cando acabamos no mes de maio xa empezamos ca edición seguinte. Son 38 edicións. 4 décadas, non 2 décadas. Os nervios atenázanos, dixeches 2. Os nervios atenázanos a todos, non? Os nervios do directo, non, e os nervios do acto que ao final reúne a veciños e veciñas miñas do meu concello con xente pois que con un nivel cultural evidentemente maior que o meu, o cual non é difícil tampouco, non? Entón sempre nos pon a todos, polo menos a min, con moita presión a hora de pechar este acto. Como sempre, estaba con Minguante, agradecerlle a adaptación a este formato novo, que lonxe de ser unha actuación ao uso, é un acompañamento, un acto poético. A un acto poético para nós ten moitísima importancia. Agradecerlle a Ana Derba Salgueira este escenario tan bonito que nos decorou, que nos deixou para que todos disfrutemos
Ao xurado, que sí que recoñezo que é un labor tremendo, non? Os que este ano tuvemos eso, casi 40, pero outros anos preparados, se algún día recuncades, que chegamos ás 50 obras, non? E pasar unha tarde poética tan bonita. Premiar unha padronesa, ou que resulte premiada unha padronesa co seu alcalde aquí presente, pois tamén nos enche de orgullo a todos, non? A relación do Odro Padrón do Odro de sempre foi moi querida por todos e esperamos seguila tendo, seguila mantendo como hasta agora. Agradecervos a todos, veciños e veciñas e membros da corporación que estades aquí hoxe pasando a tarde con nós. Pois nada, que sigamos disfrutando da 39, da 40, eso, en principio, a 39 ou 26 estarei eu aquí todavía, se Dios quere, se non pasa nada raro. Na 40 xa non sabemos quen este aquí neste posto de alcalde, pero sempre esperamos e agardamos todos que teña a dignidade de levar adiante, perdonande que me emociono, que teña a dignidade de levar adiante un acto como este e mantelo no que se merece un Concello de Odro. Gracias e hasta o ano que ven. Bueno, pues moitas grazas por convidarnos. Non esperabades que se ia falar de Sonia Selena hoxe. No, ninguén se esperaba, nin de Lucas tampouco. Imos facer unha canción do disco, unha canción que se me preguntades a min, que foi que fixo a letra, fala dun tipo, os que ano pasado salía na lista Forbes dos máis millonarios do mundo, este ano non sabe. Vale, chámase Non me queda nada. Non fala de mí por pouco, Sinto que non me queda nada. Hoxe o me vento fuxo de mí. Penso que non me queda nada, máis que fantasmas, sonhos sem gris. Eu que fui rei de todo o canto ves, todos fisbaban e ollaban pra mí. Debería desaparecer, debería marcharme de aquí. Sinto que non me queda nada. Hoxe o me vento fuxo de mí. Penso que non me queda nada, máis que fantasmas e sonhos sen gris. Son un espectro do que un día fui, un comediante de baixo nivel, a víctima do xoxo de Odro, un feixe de cinzas desfacéndose. Sinto que non me queda nada. Hoxe o me vento fuxo de mí. Penso que non me queda nada, máis que fantasmas e sonhos sen gris. Todos viron como me apagué,
acabar, queremos que cantedes connosco o himno galego, así que tedes por aí, creo que a letra. Vamos a hacer un karaoke. Un karaoke todo. Chulo. Moitísimas grazas, Minguante. Moitísimas grazas ao Concello de Dodro por seguir apoiando este certame. Tamén a Nati e a Ana polo seu traballo e axuda sempre. Queremos, como sempre, tamén convidarvos a ese pincho e a ese viño. Eu propoño que este ano brindemos pola chispa de Eusebio chocando as copas e dicindo upupu.